Nací no ano 33, en fin, estuve por aquí, queríanme facer crejo, pero despois non quixen, non quixo eu, que se empezaron co conto das rapazas, empezaron a meterse polo medio, e non houbo forma. Oficio, o primeiro foi cando ven, bueno, na fragua, onde foi o principal, porque era donde había que traballar, non? Traballábase aí na forxa, como suele dicirse. Entonces, pois había que petar no ferro, carajo, non había de quedarllas, non é? Despois, ao último tuve que deixalo porque por asunto de salud, porque tes que quentarte, queimas moito, non é? Hai que quentarse na fragua, tes que quentarse tal, entonces o médico dixo, tes que deixalo. Entonces meu pai fíxome unha gaita pequeniña e así empezou a coña. Miles e miles, miles, fixen miles delas. Non? A zona de Cerceda e Órdenes, hasta lá ao Agro do Mestre, pa Santiago, inclusive. Por aquí adiante, pois non había outro que as fixera tampouco. Había en Carballo un que estuvo aquí comigo, e despois marchou pa Carballo, xa se puxo el solo a traballar, pero bueno, o que máis facía era, fixen un montón delas, non é? Bo gaiteiro, bo troiteiro, eu o cantador non van a lado ningún, que era un fallo técnico tremendo, que eu sabía, vaya, va. Confiando en mi fortuna, soy un hombre divertido. Había un concurso de jotas aí no Pilar, mañas e navarras e de toda esa cosa. E a min como salía, como xa salira no conto da xura de bandeira dos cadetes, pois tes que salir e tes que de presentarte ao concurso das jotas. Eu non quería nin carallo, pero a cinca de aquí empuxa de acolá, e alá vai o Evaristo. E brinquei con ela, tiña unha jota que era famosa naquel tempo, tengo un hermano en el tercio, que é unha navarra, non? E resulta que contra viento e marea que lle gano o concurso. E outro día saltei en el Heraldo de Aragón, dice, bueno, si no lo veo, no lo creo, dicía o periodista. Increíble, un gallego que lle veña a ganar aos navarros el primer premio de jotas e medio tal. Esa veu de Montevideo, non? Isto vai con os hermanos alá. E andando por alá por vina, e digo, ai, esta vai pa España. É mala de traer, porque puiden traer na bocina, ocupa moito no avión. Esa tuve que comprala aquí. Pero a caixa fíxella aquí e a máquina é de aló. De Montevideo. De Verdillo presentáronse. E alá se me ocurre a min que falan comigo e dice, vente, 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 vente. E efectivamente, alá vou, presenteime e clasifiqueime, non, para a final. Contra viento e maré, porque eles non foron capaces de chegar a finalistas. Pero eu sí que cheguei a finalista. E fun un dos premiados naquela época, foi un tercer premio, que eran cuatro, había competencia de carajo. Si, había unhas eliminatorias, ibas pasando por eliminatorias, e despois quedaban como, non sei se éramos 18 ou así, para a final. E na final despois elevábanos por todos, por Ferrol, Betanzos, Santiago, por todas as era como a final da Coruña, non? A mí críame o director dos Satélites era o que máis me peleou, eh? Celso Vegas, chamábase Celso, que era o director naquela época. Porque era moi amigo e tamén levaba moi ben con Manolo Doval, que era o primer trompeta, e sí, dese sí que viñan, e arre que había de ir al carajo, pero claro, na casa que trincaron e tiñan moitísima razón. Gustábame de locura, vaya. Sí. Non o da orquesta, máis ben o do espectáculo, non sabes? É que estás, por exemplo, no Rosalía ou no Colón, que vaya que che aplauda a xente, eso é moi bonito, eso é unha maravilla. Pero o meu propio era o ferreiro, desde logo. E gustaba moito, a fragua é moi bonita, eh. A fragua artesán, a pura fragua, é moi bonita, moi bonita, moi bonita. Que se te.